Benvidas a Linguas Furiosas. Hoxe temos a honra de presentar a Ana Míguez, unha feminista referente da nosa cidade que leva militando en movementos feministas desde 1974. Participou na fundación da Asociación Feminista Lecrim, na que foi presidenta, adicando toda a súa vida a loitar contra a explotación sexual e os proxenetas na cidade de Vigo. E agora temos a sorte de presentala como unha compañeira máis socia da Asociación Feminista As Furias. Boas tardes, Ana. Hola, boas tardes. Ana, como foron os teus inicios no feminismo? Bueno, eu creo que non sei que non sabía o que era ser feminismo, que era o feminismo, non? Moito menos. Era moi nova. Empecé revelándome que, porque sendo meu irmán máis novo que eu, 11 meses nada máis, a él dabanlle máis dereitos que a mí, que podía salir esta máis tarde, ele non facía a súa cama, e eu, estando miña nai, indo a Santiago, meu pai me di que se faga a cama ao meu irmán, e disse que non. Entón, unha torta que me tirou na cama. E disse, sígueme dando, porque eu non penso facerlle. A partir de aí, bueno, eu fui consciente desde moi pequena. Fui consciente de que os regalos de Reyes non eran os mesmos. Eu quería unha pistola con cartucheras e a mí non me puxeron. Le puxeron ao meu irmán, de Martinicas. Enfrenteime cas monxas no colexio. Miña nai, que era unha muller avanzada, eu recordo un precioso traxe de man, pantalón. Se montou un número, me rodearon as monxas, dicindo que hacía vestida así, indecente, absolutamente. E casi lle pego unha torta a monxa. Entonces, iban a expulsar, pero claro, había máis outra irmán que estaba no colexio, non me expulsaron. Pero claro, aquilo era un horror. Como non había organizacións feministas, o primeiro que fixen foi as mulleres de esquerdas, claramente, metinme na ópera. Claro, saben, pero vamos, voando na miña célula. Me plantexa que, se teño que dedicarme como algún tío para conquerir obxectivos, que tiña que facelo, bueno. Miña amiga Olga e eu salimos, bueno, salimos ao pegar, me meto no PCN. Ainda era moi nova, e unha reunión que tuvimos en Francia, Lidia Falcón, que tamén estaba, a que eu admiraba moitísimo, dixo, que facedes hoxe? Que facemos un partido político? Temos que irnos e organizarnos. Eu recordaba ainda Lidia, non fai moito tempo, e ainda nos rimos daquelo. Lidia sempre foi unha muller moi especial. Para min foi o meu referente sempre. E, bueno, pues me fui do partido. Empezaba a HM. E recordo que rompí augas, estábamos Teruca con o Pompido, non sei se estaba Celia Miralles, pero estaba Teruca porque eu dixen, me estou mexendo, estaba embarazada. E me di Teruca, como que te estás mexendo? Estás rompendo augas. Nada, cogí un coche de Marxín, que tamén deixaba ao hospital, por se acaso se faría. Así foi. Despois desta HM, estamos un pouco cansadas de manifestacións, de declaracións, e nos reunimos un día baixando por Colón, xa non traballaba mal, parece, xa non estaba despacho independiente con Lola Galogar, mas xa tiña despacho aquí en Marqués de Valladares, como abogada. Entón, temos que facer algo. E que así non facemos nada. Temos que abrir unha casa de cocina. Temos que montarnos as que cuidamos. Efectivamente, sobre todo Celia Miralles, Lola e eu, e alguna máis, decidimos, o nome, eu creo que foi Celia, a de Cri, fixemos uns estatutos e decidimos agora empezar a pensar en abrir unha casa de cocina. Tivemos a sorte, bueno, tiñamos a sede onde foi a biblioteca de sempre, e afortunadamente estaba de concesión da muller, moi soportado. Entre a época na que non sabías o que era o feminismo ata esta última época que nos estabas contando de Alecrim,
Cando fuches consciente de que existía o feminismo, en que referente recordas, ademais de Lidia Falcón? Non tiña outro tempo, porque máis tarde, sí, segundo de cuarto, isto, empezamos a ler todas. Pero antes leímos, sobre todo, as edicións de Editorial Cero. Todas, que non entendíamos nada, que non entendía Kafka. Eu recordo ahora, foi pouco, empecé a ler de novo o Proceso e tal, e decía, non, había que lerlo nos partidos, había que ler a Mao, había que ler a Lenin, había que ler a todos estos, pero do feminismo non. O feminismo empecé a lerlo cando pasei o PCM. Aí empecé a ler a Lidia Falcón, que xa tiña un libro escrito, pequeno libro. E xa despois, en Francia, Lidia foi tan clara, eu que li, foi unha xogada de Lidia magnífica, magnífica. Porque nos largamos todas do PCML, todas que estábamos en Francia, claro. Chegamos aquí e ao pouco tempo empezou a funcionar a HM, a montarse. Aí hai unha cousa que eu sempre digo que temos que agradecer. As mulleres lesbianas que estaban na HM, que foron as que de alguna forma tiveron a forza para que a HM salise adiante. E despois, bueno, pues a raíz da HM xa decidimos outro tempo. Non era o que queríamos. Teníamos que ser pragmáticas. E o Alecrim, de feito, sempre foi un pragmático. Nós nunca convocamos manifestacións, nunca fomos diante dunha pancarta, xamais. Eu nunca fui diante dunha pancarta. Bueno, en Bruselas me parece que sí. Pero despois na vida nós tiñamos moi claro que nós tiñamos que crear servicios e obrigar as administracións a solvelos. Como comezou o Alecrim? Bueno, Alecrim comezou a partir da militancia que tivemos do grupo de mulleres na HM. Foi un día, Lola Garobar, vimos a recoller o despacho en Colón, e empezamos a falar desto, non? E que temos que ser prácticas, decíamos nós. Nós temos que abrir unha casa de acollida, non? Xa está ben de manifestacións, xa está ben de declaracións de todo este tipo. Non o vai, as administracións non van a facer. Temos que facelo nós e así que obligar as administracións a que asuman estos servicios. Naquel momento decidimos que sí, abrimos en García Barbó, donde despois está a biblioteca, unha biblioteca importantísima en Galicia, e era nese momento, non sei se o ano seguinte ou nese momento, María José Porteiro, concellera da Muller. E lle presentamos un proxecto de casa de acollida e ela o colleu estupendamente. Abriu por fin, abriu-se a primeira casa de acollida de Galicia. Mais tarde, casa de acollida de Vigo, asistimos nós, despois abriuse a casa de acollida de Santiago, abriramos aí xa o Centro de Información dos Dereitos da Muller en Santiago, igual que en Vigo. Foi absorbido o de Vigo tamén polo Concello e o de Santiago tamén absorbido polo Concello de Santiago, e a casa de acollida ábrese e presentamos o concurso público e tamén asistíamos. Para nós era moi importante os cartos que ganábamos. A xunta directiva, ninguna muller da xunta directiva recollida nos estatutos podía traballar con soldo en Alecrim. Entonces, bueno, pois esos cartos para que nos serviu? Para abrir o Centro Xoven de Saúde Sexual e Anticoncepción, un piso de acollida para mulleres prostituídas, traficadas. E máis servicios, porque tuvimos moitos, a verdade. Moitos servicios. Chegastedes a crear os premios Alecrim. Sí. Os premios Alecrim eran todo un referente ao final. Sí que eran. Porque recibir un premio Alecrim en visita de España, de fora, e o último que dimos foi
adigerase, a que adigerase. Por que adigerase? Creímos sempre que adigerase foi o home máis importante que houve na vida das mulleres. El foi o que descubriu a píldora anticonceptiva. A partir de aí, as mulleres podemos, a nosa sexualidade, podíamos empezar a decidir si ter fillas, non ter fillas, si ter relacións sexuales con que nos dira gana. Levamos 3 anos detrás de que adigerase, por fin chegou. Plantexámonos, de feito, na Cátedra de Estudios Feministas, Caixa Nova, que habíamos contactado ca dirección e abriuse esa Cátedra Caixa Nova de Estudios Feministas de que a Universidade debería de facela honoris causa. Non se fixo nunca. Tamén é certo, non sei por qué, porque realmente era un home importantísimo, claro. É certo que era un home importante para as mulleres. Non era importante para os homens. Claro. Aí me afagos de cintura, claro. E, bueno, al Clincer pecha na 2009, o ano que lle dimos o premio a adigerase, e aquí se acabou todo. Non continuamos. Desapareceu Alequín, pero creo que deixamos moitas cousas feitas. Sobre todo, outras cuestións que para mí e para as minhas compañeras foi importante haber metido a proxenetas de Vigo na cadea. Haber escapado mulleres. Iso era importante. Denunciar a ANELA, Asociación Nacional de Locales de Alterne máis importante de España. De un periodista, sabes que a Guardia Civil acaba de ser premiada por ANELA. Entón vai ser o cuartel da Guardia Civil que estaba ali e dice, mira, me acaban de decir esto. Explícame, Guardia Civil. Non sabemos nada. Dice, como? Póñeme con seu xefe da unidade central operativa da Guardia Civil. Entonces, chamaron a Madrid, pusieron con un tipo e dicen, como ustedes reciban o premio de ANELA, a maior asociación empresarial de proxenetas, xurolles que salen en todos os medios de comunicación. Que pasaba nos clubs, polo menos no de Mos, donde de allí rescatamos varias? As mulleres nos contaban que nada máis chegar a ese club, o primeiro que facían era que un suposto policía era o primeiro de elas. Non conocían os uniformes da policía ni de nada. Podían ser, pois, calquera, vestido de policía ou con uniforme. O primeiro que facían era que se iban obrigadas a deitarse con esos chamados policías. Elas, entonces, as tiñan totalmente maniatadas. Non podían o privilexio deste ano. Non podían acudir porque non sabían como vestía a policía neste país. Recordamos que a Guardia Civil fun a falar con eles e dixen, miren ustedes, aí hai mulleres traficadas, vayan ali. Non temos conocemento desto. Vayan ao club. En ese club hai mulleres traficadas, hasta hoxe. Pero xa despois, cando vemos que a unidade central operativa se dá a Guardia Civil, mas que a ANELA pide unha entrevista con Fraga, nos enteramos e tiñase a cita. ANELA, que coño iba a facer ANELA con Fraga? Entonces chamei a secretaria de Fraga e dice, mira, ANELA ten unha entrevista co presidente. Sí, para tal día. Dice que nin se lle ocurra recibilos. Que nin se lle ocurra. Son a empresa de clubs de alterne máis importante de España. Teñen tamén concejales pola zona de Levante, era o forte deles era Levante. E nin se lle ocurra. Non o recibiron. E con todos estes pesadelos que lle causaches os proxenetas e todo o que fixeches por estas mulleres, tiveches ameazas de proxenetas? Sí, amenazas había sempre. Amenazas había sempre hasta na rúa.
Medo me decía, non, nunca tuve medo. Esa é verdad. Eu recordo, ademais, os venres, como salí do despacho, e me iba polos clubs a tomar unha copa para ver as mulleres, falar con elas. Entonces, se non me deixaban entrar, pedía o libro de reclamacións, porque a mí me tiñan que deixar entrar. Entonces, así tamén me enteraba cantas mulleres estranxeiras había. Era típico dos clubs non ter mulleres negras, porque decían que eran moi rebeldes. Ás veces, hai unha anécdota que me quedou gravada de por vida ca unidade móvil. A veces iba ca unidade móvil. E fora en Ourense, nun club de Ourense. Nos deixaban entrar porque lle dábamos as mulleres preservativos, o tema do SIDA, estaba moi presente e tal. Entonces, se lle facían a proba, os 20 días non estaban ali, pero sabemos que se encontraba o subtocupo a computeiro, que é produto novo sempre. Ese día fomos pola mañán. Como os proxenetas nos deixaban entrar, e, pasade. Sí, ahora es chamo, para que veñan. E eu recordo entrar naquele club e había unhas escaleiras moi empinadas donde arriba estaban as mulleres. Es mandaron baixar e quedei absolutamente traumatizada vendo aquelas rapaciñas tan novas, estranxeiras todas, eran do oeste. Eran todas do oeste. Tan noviñas ali, sendo obligadas a prostituirse. As denuncias non servían para nada. Porque a prostitución estaba moi arraigada. E eso, vamos a ver. Si recibe a Unidade Central Operativa da Garda Civil un premio, que podíamos esperar? Ben, en outra ocasión, entrando nun club, eu iba de vez en cando solo ca unidade móvil. As mulleres non dixen, esa piscina de aí hai mortas debaixo. Non recordo neste momento que club era. Ni creo que Carmen se recordase, porque Carmen estaba no centro sempre. Me hubiera gustado recordar, porque Carmen non lembraba nin nadie, pero eu aquilo que dixeron, aquelas dúas mulleres, me quedou grabado. E o manteño ainda. Non haber tomado, o sea, non lembrarme de onde estaba o club. Eso para mí foi terrible. Hubo cousas que, bueno, que dieron moita satisfacción, como os decía. Sabedes, isto que nunca saliu en ninguna parte. Quen traía as mulleres de Brasil? Viñan nun avión, na Varin, a Vigo, a Varin desapareceu, era a compañía brasileira, que a delegación estaba ao mesmo lado da biblioteca da Alecrim. Entonces, cando rescatamos a unha dela, nos dixo que se quedaban sempre cos pasaportes, non? Esta rapaza de Brasil, unha muller, noviña, fermosísima, tiña unha filla, non sei se era filla, pero a súa ilusión era poder levarlle un regalo a ese fillo ou filla, non me acordo. Estaba rubia, entonces se puso morena, cando estuvo aquí e tal, e me fun a Bari. Falei ali, o que decía ser delegado, non sei se era, e dixen, como non teníamos o pasaporte, mañan en Alecrim, lle metamos unha denuncia. O día seguinte, tiñamos o pasaporte no buzón de Alecrim. Entón, xa co pasaporte, podemos mandala. Chamamos a Brasil, dicindo que era unha xuíza, a un xulgado de ali, de cerca da cidade dela, e mire, son unha xuíza que pasa isto, esta rapaza sale pa aí para que, por favor, temos medo que este algún proxeneta dos que venderon ali. Ela di que ten un primo que policía que se chama fulano de tal. A xuíza colla, non se preocupe, estaban no aeroporto esperando, recibírona, estaba o primo tamén, e se foi para a súa casa. Sin embargo, hubo un puteiro que utilizamos muitísimo, enamorouse a muller dele, axudounos a rescatala, e despois
axudounos a rescatar algún máis. Casáronse, era con nacionalidade, creo que se casaron. Viven en Galicia, fai moito tempo que non estou. Pero quero decir que este puteiro para nós foi importante. Que, bueno, esta muller, e a partir de aí, acudiu a Alecrim, que quería salvar esta muller que estaba. Para nós foi ver o ceo aberto, abrimos as portas todas. Claro. Nos poníamos de acordo con o puteiro, e a muller salía, tiñamos un coche fora, a metíamos no coche, ela se sabía, e marchábamos con ela. Que pasou coa charla de Vale Litaso sobre sexualidade invitada polo Vénera? Afortunadamente, o bloque que a invitar a falar de sexualidade das rapazas novas. Eu que conocí a Vale Litaso moito. De feito, a Vale Litaso foi unha muller chamada de Alberstanding, despois saliuse e presentou un libro como abolicionista e yo presentei eu en Madrid. Pero de repente Vale Litaso, non sei por qué, volve de novo a ser reglamentarista. E cando vemos que chaman a Vale Litaso para que informe, que fale sobre a sexualidade a rapaces e rapazas moi novas, como que agora outra vez, quedamos absolutamente escandalizadas. Presentamos unha denuncia, a valedora, e amenazámoslo con presentar unha denuncia do xurado a parte de facer unha denuncia pública. Entonces, Vale Litaso non viu. Facíame gracia porque me preguntou un periodista unha ocasión: isto non pode traervos represalias? Non o creo. O lóxico que non hai represalia ninguna, porque isto fixemos todos os partidos políticos cando obraban de xeito que nós non creíamos que debería de ser así. E pouco despois desapareceu a Alecrim. Pois mira, Pensas que tivo algo que ver unha cousa con outra, verdade? é tanto que tivo que ver. Inmediatamente nos gestionábamos a Casa de Acollida de Santiago e a de Vigo. A nos proporcionaba cartos para os outros servicios. E, sobre todo, nos proporcionaba cartos en un momento determinado, bueno, para todos en general, a biblioteca. E, como non podíamos meter mulleres prostituídas que rescatábamos na casa de acollida, non lo prohibiron, según Manacantón, non era adecuado. Entonces abrimos un piso para mulleres prostituídas na Avenida Castelao, piso grande, e todas as rescatadas as levábamos ali. Nos avisan do Concello, como saberás, as casas salían a concurso público. Nos presentábamos e eran adxudicadas porque éramos as que, as que de algún xeito presentábamos unha valoración, para calquera a mellor valoración. Non é que nos regalaran nada, era eso. E a nos aqueles cartos nos viñan completamente cos outros servicios. Entonces, me chaman do Concello de Vigo dicindo que pechaban a casa de acollida, que xa non era necesaria porque habían decidido que as mulleres fosen a pequenos hoteles. Que barbaridade. Que ocurriu? Cando ti tes unha concesión e acolles con unhas traballadoras, a empresa que vai a xestionar despois cando sale a concurso novamente, neste caso a casa de acollida, ten que subrogarse en todas as traballadoras. Pero se a empresa pecha, como era o caso, nos quedábamos unhas traballadoras que non precisábamos e tiñamos que indemnizalas. Entonces, tuvemos que indemnizar a todas as traballadoras, nos empeñamos hasta aquí e non quedou máis remedio que pechar. Porque cantas mulleres chegaron a traballar en Alecrim? Chegamos a ter 30 e tantas traballadoras, porque hai que pensar que era a Casa de Acollida de Santiago, de Vigo, o Centro de Información de Santiago, Centro de Información dos Dereitos da Muller tamén en Vigo, que foi o primeiro, biblioteca, Centro Xoven de Saúde Sexual e Anticoncepción, piso de acollida para mulleres prostituídas, vítimas, eran mulleres traficadas, todas elas.
E bueno, mentre non tivemos o piso, as tivemos escondidas nas nosas casas. E algunha delas conseguimos o pasaporte e podemos mandalas de novo ao seu país, que era o que elas querían. Eu recorrerei toda a miña vida, quizá fose das maiores satisfaccións. Hai dúas que viven en Vigo, unha está casada, ten unha nena. Era unha vida que pasou terrible desde nena, fora vendida polos seus avós. Hoxe unha muller sigue sendo a miña protexida, igual que é a de Pedro Barbadillo, que foi o director de cine que grabou toda a súa vida. Bueno, pois todo isto conlevou a que no 2009 pecháramos a biblioteca e o Concello creía que lle íbamos a regalar as deudas que tiñamos, que nos pagaban pola biblioteca e ademais tiñan que coller a bibliotecaria Corona. Sempre, non? Bueno, Emacunde quiso mercarnos a biblioteca, nos preferíamos que estivera en Vigo. Ao final non lles quedou máis remedio que pagarnos e absorberon, se quedaron con Corona. A trampa de que Corona, que tiña con nós a xornada completa, lle partiron a xornada. E ganando moitísimo menos. Todo foi un escándalo. Un escándalo moi duro as memorias. Ahora, isto aparecerá nun libro, porque en Montelequín foi un referente en Galicia, importantísimo, importantísimo. Fomos a primeira organización feminista que meteu a proxenetas na cadea. Ti crees que conseguiremos unha lei abolicionista neste país? Eu espero que sí. Hubo unha enorme oportunidade, porque eu recordo que na Unidade Móvil invitábamos a ir a Corina Porro, a mulleres do PP. E estas pasaron a ser abolicionistas. Tanto María Jesús Sáenz, a alcaldesa de Mos, Corina Porro. E cando eu fora, cando intervín na Comisión sobre Prostitución no Senado, elas estaban todas ali. E vamos, estaban todas de acordo que había que ir a unha lei abolicionista. Cando esta legislatura, os mulleres de partidos votaron que non, porque parece que había que facer, que esa lei estaba incompleta. Era unha boa lei. Carmen Calvo, que é unha muller que foi a que fixo esa lei, é unha muller feminista do PSOE, e unha muller, eu leí unha lei, que lemos moitas, e estábamos encantadas. Ao final non se aprobou porque, claro, había que, según elas, primeiro, non querían penalizar o puteiro. Entonces, ao mesmo tempo, culpaban, decían que a lei era incompleta porque non se lle daba salida a estas mulleres. Claro, que querían? Había que empezar con algo. E claro, votaron en contra. E nos quedamos sin lei. Claramente son reglamentaristas. Todas elas. Ainda que a boca pequena falen de abolicionismo. Pero, oxe, con aquelas que falan de tráfico. Cando ves a unha muller que dice ser feminista falando de tráfico de mulleres, son claramente reglamentaristas. É a nosa experiencia. Sí. Non falan de prostitución, falan de tráfico de mulleres. Sí. Tráfico de mulleres, que pode ser vermes tamén. Non son abolicionistas, claro. E que nos poderías contar? Porque estiveche no Congreso Feminista de Beijing. Sí. Contanos. Aquilo tamén foi algo bo, que me gustou. Eu fui a primeira que emplegou asuntos de acoso sexual a partir do meu despacho, particularmente de acoso sexual no ámbito laboral. E, bueno, foron moitos casos, prácticamente se ganaron todos, e hubo unha sentencia máis da Constitucional moi boa que foi despois referente para outros casos.
as indemnizacións eran pequeniñas. E, bueno, pero polo menos as mulleres denunciaban. E, cando chegamos a Beijing, sí se falaba de acoso sexual, pero non no ámbito laboral. Entón, o que fixen foi propoñer nas conclusións finais que recollesen o acoso sexual no ámbito laboral. E se recolleu. E eso, quedamos encantadas. Claro. Foi moi interesante o de Beijing, moi interesante. A pena é que non haya máis. Eu espero que algún día teñamos outra conferencia mundial, pero é un momento moi difícil as mulleres. Hai un retroceso enorme. O proxenetismo evita ter clubs e monta pisos. Entonces, na cidade de Vigo, que sabe onde están todos son os taxistas. E supoño que... E os puteiros. Claro. Se non hai demanda, non vai haber oferta. Efectivamente. Por eso, eu son partidaria, e eu sinto moitísimo decirlo, digo sempre. Creo que isto é unha guerra. E que temos que actuar contra eles. Proxenetas, puteiros. Temos que dar nomes. Temos que meter fotografías. Temos que publicitalos. Como en Castilla-La Mancha, lembrádevos cando o presidente Bono publicitou no boletín de Castilla os nomes dos maltratadores. Eso foi unha lección, non só ocurriu en Castilla-La Mancha con Bono. De feito, Bono foi por eso premio de CRIM. Sí. Bueno, e ata aquí o noso Linguas Curiosas de hoxe. Gracias.